Bueno, pois moi bons días, damos comenzo a esta última sesión do ano e abrimos a sesión coa aprobación da acta do día 1 de decembro. Algúnha alegación? Si, Gustavo? Bo día ante todo. Sí, decir que na primeira votación da acta anterior está mal recollida a votación, pon que son 17 votos a favor, cando son 15, porque faltaban 2 persoas. Gracias. Algúnha alegación máis? Votamos entonces. Votos en contra, abstencións, votos a favor. Queda aprobado por unanimidade. Procedemos ao segundo punto, que é o expediente 2134 do ano 25, que é o cambio de sistema de actuación previsto no ámbito de plan perdonade, porque perdín as gafas. A ver se me aparecen, se non teño que comprar outras. E non vexo ben. No ámbito de actuación do plan parcial de San Eleuterio. Isto foi a comisión informativa. Sí, consta o ditame da Comisión Informativa de Urbanismo. Ten a palabra Pepe, o concelleiro de Urbanismo. Bo día a todas e a todos, moitas gracias, alcaldesa. Hoxe traemos algo bastante sinxelo de explicar, tal e como comentamos na Comisión Informativa. Estamos a falar dun trámite máis para desenrolar a terceira fase do Plan Parcial de San Eleuterio. Unha fase que tiña que estar desenvolvida no ano 97 e que, case 30 anos despois, segue sen facerse. O sistema previsto era o de compensación, é dicir, iniciativa privada. E a realidade é a que non houve interese, non se desenvolveu e quedou bloqueado, nin antes, nin agora. Que fai o Concello ante iso? Pois o que ten que facer unha administración responsable, cambiar o sistema para poder actuar directamente, pasar a expropiación e desbloquear o ámbito. Non se cambia nin o plan, nin o ámbito, nin a ordenación, só se cambia o instrumento para poder facer e poder actuar, porque agora é o Concello quen ten a capacidade técnica e económica para facelo e, ademais, cun obxectivo moi claro: facilitar que se siga construindo vivenda pública en Mos. Este cambio non é caprichoso, non está improvisado, está previsto na Lei do Suelo de Galicia, está xustificado por informes técnicos e xurídicos e responde a unha necesidade social evidente: vivenda accesible en Mos. Moitas gracias. Gracias. Partido Socialista? Sí, o cambio de sistema de actuación previsto no ámbito de actuación do Plan Parcial de San Eleuterio, o Partido Socialista non se vai opor ao avance da vivenda pública no Concello de Mos. Hoxe o Goberno a pleno trae a aprobación definitiva do cambio de actuación de compensación, exposición a expropiación no ámbito de actuación do Plan de San Eleuterio, decisión que se iniciou en unha xunta de Goberno sen contar para nada coa oposición e que o Goberno non aclarou nas comisións informativas cal vai ser, cales son, por que tomaron esta decisión, vamos. Como sempre, desinformación, a oposición por parte do Goberno. É o pan de cada día que temos oposición en este Concello. Buscar o apoio das distintas grupos da corporación en estes temas relevantes como este non é algo que está na ruta do Partido Popular. E pola contra, o Partido Socialista sabe onde ten que estar en estas ocasións, en algo tan importante como é a vivenda pública.
En este tema, pois non queremos que se pasen por alto os dereitos dos propietarios das fincas afectadas e moito menos pois que se cambie esta actuación sen ter ben informada a oposición. Vostedes tomaron esta decisión sin contar co resto da oposición nin sequera en un tema que saben que teñen o noso apoio. Gracias. Gracias, Alejandro. Gustavo? Ben, bo día a todas e todos. Estando de acordo no fondo da cuestión, que é o tema de vivenda pública, a construción de vivenda pública, non estamos tan de acordo coas formas de como se está levando a cabo neste caso. Como xa se comentou, isto aprobouse inicialmente en Xunta de Goberno e agora traese a aprobación definitiva aquí a pleno. O informe do secretario municipal di que é competencia plenaria. O que non entendemos que se é competencia plenaria porque se aprobou inicialmente en Xunta de Goberno e despois se trae a pleno. A cuestión é que isto causa certa indefensión, certa inseguridade xurídica e aparte que non ten sentido, porque se aproba inicialmente na Xunta de Goberno, lógico que se aprobe definitivamente nela. E se ten que é competencia plenaria, pois todo o proceso teria que ser a través deste pleno. Isto xa o presentamos na comisión informativa. Aquí tampouco se nos deu resposta a esta cuestión. Tamén presentamos máis cuestións ao beiro disto. O noso PSOE contemplaba que esta parcela sería por desenvolvemento por iniciativa privada e agora quérese cambiar por expropiación e sería por iniciativa pública. Isto terá un impacto no PSOE que habría que cuantificar a nivel económico e había que cuantificar se afecta ao que é a estructura e o desenvolvemento do PSOE en xeral. Isto xa preguntamos na comisión e esperemos que se nos dé a resposta neste pleno. Como dixemos, no fondo estamos de acordo que é a construción de vivenda pública. O que non estamos de acordo é coas formas coas que se están facendo as cousas, que, como sempre, atrapalladas e sen moito sentido. Moitas gracias. Ten a palabra Pepe, o concelleiro de Urbanismo. Grazas por contestar a cuestión respecto de por que se aprobou de forma inicial en Xunta de Goberno e non en pleno, porque está recollido así, ese nome que me corrixa o secretario, dentro da Lei de Base de Réxime Local. Se aproba inicialmente por Xunta e definitivamente en pleno. Non é unha cuestión de estar ocultando nada á oposición, sino simplemente que é un trámite normal que está recollido dentro do regulamento. Como tamén se dixo na comisión, todos os veciños afectados, todos os propietarios están enterados en todo momento, se tiveron 2 ou 3 reunións con eles, se continuarán tendo máis reunións unha vez que se teña a valoración por parte do gabinete que está facendo este traballo. Xa temos, como tamén dixemos, o levantamento topográfico feito nos últimos días e que se entregou a semana pasada. Xa se lle pasou tamén este gabinete para que utilice eses datos na súa valoración. E unha vez que se teña toda a información se volverá a reunir os propietarios e terá outra reunión con eles e se continuará con todo este procedimento. O que se quere é seguir traballando na construción de vivenda pública, como xa dixemos. Gracias, Pepe. Máis intervencións. Partido Socialista? E por último, pois iso, como acaba de dicir o concelleiro, pois o Concello tivo varias reunións con eses propietarios e, pois, non sei, volver a recalcar a importancia de que o mellor ten convocar a oposición en ese tipo de reunións. Sobre todo, pois, bueno, creo que neste tema creo que non hai discrepancia. Comprendo que non nos convoquen nas reunións que hai discrepancia, pero nas reunións que pode a oposición aportar e axudar o goberno non comprendemos porque non se pode convocar a oposición para, pois, abordar estes temas. Gracias. Gracias, Gustavo.
Ben, pois sería importante que o secretario, non sei se o secretario accidental que estaba se presente, Víctor ou Carlos, que aclarara ese punto. Porque ou é competencia plenaria ou non o é. Eu non sei en que artigo da lei de bases está que se aproba inicialmente por un órgano e despois se aproba definitivamente por outro órgano diferente, cando non tengan nin a mesma composición, nin temos os mesmos datos. Nós non participamos do proceso inicial, nin tuvemos a documentación, e as reunións tampouco constan na documentación, ningún tipo de reunión. Non temos por que desconfiar de vostedes, nos fiamos porque é un tema importante. Pero a cuestión é a forma, porque xa se fixo en máis ocasións. E ata onde eu falei co secretario, non me dixo en ningún momento que iso fora así, que era unha cuestión de interpretación, pero non que se aprobara inicialmente definitivamente noutro, é que ou iba por unha vía ou iba por outra. Non ten sentido que vaya por dúas vías diferentes o mesmo asunto. Dito isto, tampouco vamos a enredar máis co tema, que é importante, como dixen ao principio, o tema de fondo, que vaya para adiante o tema das vivendas, pero sí que o que lle pedimos é que nas formas de como se xestionan os asuntos se faga da mellor forma posible. Gracias. Ten a palabra o secretario. No, simplemente aclarar que sí, que efectivamente es un acto, o sea, es interpretativo y es suficiente la aprobación definitiva por pleno. La aprobación inicial es un acto de trámite, se sometió a Junta de Gobierno simplemente para notificación individual a propietarios e información pública a vecinos. Vale, gracias, Víctor. Pepe, algunha aclaración máis? Sí, nada, simplemente que o mismo procedimento que se levou xa con algún cambio de sistema de actuación anterior. Hubo algún SUDI, o SUDI 07, por exemplo, no ano 23, en setembro de 23, se fixo exactamente igual. A aprobación inicial por Xunta de Goberno e definitiva por pleno. Se seguiu co mismo procedimento. Bueno, moitas gracias. Eu creo que é unha moi boa maneira de rematar o ano. Eu creo que intentando ser todo o máis respetuosa posible cos grupos da oposición, teño que decirlles que unha vez máis non están á altura. Non están á altura e xa non saben o que decirlle a un goberno que está sempre cumprindo coas súas promesas. E isto, estamos de acordo no fondo, pero non na forma. É que é lamentable. Pero que forma non están de acordo? A forma que lle acaba de explicar o secretario de que vai a Xunta de Goberno porque pode ir e vai a pleno porque ten que ir. Mire, eu lles digo aos dous grupos que levo exercendo de alcaldesa uns cuantos anos. Eu nunca me saltei as normas, é dicir, o que vai a pleno te vai a pleno porque ten que ir a pleno, e o que vai a Xunta de Goberno vai a Xunta de Goberno porque ten que ir a Xunta de Goberno. Outra cuestión é que a vostedes non lles guste, pero a lei é a lei, e polo tanto eu me acollo á ferramenta que teño no momento que me parece que é a mellor. E pois o que fixemos foi aprobar a primeira parte na Xunta de Goberno, porque así nos indicou o secretario. Terminar o ano dicindo o que están dicindo ambos os dous é penoso. É penoso. Mire, el pan nuestro de cada día, San Eleuterio, que non contan con nós. Oiga, mire, perdone unha cousa. Mire, aquí o goberno é o que está deste lado. Vostedes están na oposición. E, polo tanto, o seu traballo é fiscalizar o que fai o goberno. E, por suposto, cando as cousas lle parece que van ben, decir que van ben, como é isto. Outra cuestión é que vostede intente hoxe, querido portavoz do Partido Socialista, bueno, pois salir deste discurso como poida, para non decirlle ao goberno estamos de acordo, pois fenomenal, xa están aí os fondos, vamos a mercar os terrenos, os propietarios se convocaron en 2 ou 3 ocasións, se tivo desde o primeiro minuto a reunión con eles antes de vir ao pleno, e, polo tanto, eu pedía, teño unha chamada da miña filla urgente, podo... Gracias. Entonces, estaba dicíndolles que se fixo un proceso de falar cos propietarios, de telos en conta, e claro, vostede me dice, por que non contaron cos grupos da oposición para falar cos veciños? Hombre, pois porque a miña obligación sempre é a mesma, é dicir, eu son a alcaldesa
E eu son a que convoco os veciños, pero non solamente os de San Eleuterio. Hai veciños de Louredo agora con un tema de auga, hai veciños de Dornelas con un problema da carretera provincial no seu momento, hai veciños da carretera de Pereira hasta Meiga no seu momento. Vostedes se deron cuenta agora de que a alcaldesa se reúne cos veciños, porque este goberno leva 2 anos e pico de legislatura reuníndose cos veciños, por non falar de outras legislaturas. Todas as obras que están en este momento postas en marcha ou todas as obras que se están contratando, o Porcelo de Dornelas, a Provincial en Dornelas, Puxeiros, ou a Avenida de Puxeiros, como se dice, Pereira hasta Meiga, a Igrexa de Pereiras, a contorna ou urbe da Igrexa de Pereiras, é dicir, todas as obras teñen detrás reunións cos veciños, ou vostedes que pensan? Bueno, e é a nosa obligación, e vostedes veñen aquí a criticalo porque non se lles avisa. Hombre, pois mire, vostede ten que entender que eu son a alcaldesa, este é o goberno, e que, polo tanto, é a nosa obligación convocar os veciños. Entendo que vostede, se eu non o fago, veña aquí e me critique, pero que diga que a crítica é porque non contamos con vostedes, pois non procede. Directamente non procede. Vostedes sí que foron rapidamente a facerse unha foto na vivenda pública. Eso sí que me fai gracia. É dicir, que algo estamos facendo ben, reconózano, e eu non engaño a nadie, porque viñen aquí a decir o que íbamos a facer hai moitos anos. Mire, o primeiro tema, a primeira vez que se sacou isto en sesión plenaria foi unha moción do BNG que trouxo aquí este asunto na legislatura pasada. E eu ao BNG lle dixen que estaba traballando coa Consellería en isto. O BNG falaba das pozas e eu lles dixen pois que estaban estudiando cal sería a vivenda pública máis rápida, e que lles iba a traer a contestación. E vin a pleno de novo e lles dixen, pois se está estudiando Sanguiñeda, Puxeiros, As Pozas e San Eleuterio. E ao final se queda a Xunta con San Eleuterio por unha razón obvia, porque era inmediata. E por eso hoxe estamos entregando vivenda pública, senón non sería posible. E eu anunciei aquí no pleno antes de que me presentase as eleccións. Debido a ese estudio que fixo a Xunta en San Eleuterio, pois que había 14.000 metros que había que seguir construindo e que o Concello tiña que adquirilos. Eso non quita que fagamos vivenda pública en outros lugares que sexa necesaria, pero vamos parte a parte, fase a fase. E de momento vamos cumplindo as fases. Se están entregando as primeiras 20 e o Concello está facendo o trámite para mercar os terreos e a partir de aí urbanizalos, entregarllos á Xunta e que se construan 80 máis. Por lo tanto, eu creo que todo o que pasou hasta ahora o anunciei, tiven o visto da oposición, que lles pareceu ben, e tamén lles pareceu ben seguir explorando máis zonas que o que estamos a facer. Entonces, primeiro é iniciativa privada, efectivamente, ahora é iniciativa pública, efectivamente. Pero tendrán que estar contentos deso. Hoxe é un aplauso a vivenda pública, hoxe é un aplauso a que Mos é o primeiro concello de Galicia que non é unha cidade e vai a entregar nos próximos meses vivenda pública. Hai uns días, pois, mirábamos a conselleira de vivenda no Porriño, pero primeiro estuvo en Mos. Fomos o primeiro concello, e isto o dixen aquí, que non era unha cidade, que non teña nin siquiera 50.000 habitantes e estaba construindo a Xunta vivenda pública. Aquí non hai ningunha indefensión, señor voceiro do BNG, pero que indefensión? Si todo o que tuvemos que traer a pleno truxemos, si todo lle informamos, e vostedes o saben, que nos hemos reunido cos veciños, 1, 2, 3, e agora continúa un proceso, e esta é a nosa obligación. O goberno ten que reunirse cos veciños, o estamos facendo. O goberno ten que respetar os veciños, o estamos facendo. E o goberno ten que cumplir as promesas, e é o que estamos facendo. E vostedes, en este punto, o único que tiñan que facer hoxe é decir, estamos de acordo. E igual que van a facerse unha foto a vivenda pública, o cual me parece fenomenal, que vostedes tamén presuman da vivenda pública, pois hoxe corresponde decir pois que isto forma parte do trámite. Non hai nada máis, non estropeen isto. Desde logo estropear non o van a estropear porque non teñen votos para eso. Pero desde logo
que cando as cousas siguen unha folla de ruta clara, hai que dicilo, e rematar o ano con alegría que temos nós que teñan vostedes. Seguimos construindo vivenda pública. Votamos entonces este expediente. Votos en contra, abstencións, BNG, votos a favor, Partido Socialista e Partido Popular. Pasamos agora á moción do BNG, que é para que o Goberno Municipal inicie os trámites para a declaración de Vic, a Igrexa Románica de Guizán e o Pazo de Mos. Isto foi a comisión informativa. Sí, consta ditamen da comisión informativa. Ten a palabra Gustavo. Gracias. Ben, a moción que traemos hoxe aquí é sinxela, pero ao mesmo tempo é moi importante. É unha moción pola que solicitamos ao Goberno que inicie os trámites ante Patrimonio, ante a Xunta, para declarar como ben de interés cultural tanto a Igrexa Románica de Guizán como o Pazo de Mos. Vou a dar paso á lectura da propia moción. O Concello de Mos conta cunha rica historia cultural, artística e patrimonial que dá reflexo de centos de anos de historia das terras do que hoxe en día é o Concello de Mos. Pese a iso, o noso Concello tan só conta cun elemento catalogado como BIC, ben de interés cultural, que é a mámoa do Círculo Mercantil, declarada como tal no ano 2011. Non basta con presumir do rico patrimonio que temos, senón que hai que coidalo, protexelo e polo en valor. E para facer iso, en aqueles sitios máis emblemáticos da nosa historia e cultura, debemos poñer todas as ferramentas necesarias para elo. E quizáis unha das máis importantes, que non a única, é a declaración como BIC, que lle outorga a aqueles elementos así declarados unha protección maior. Como xa sinalamos, o noso Concello conta con moitos lugares que poden merecer o recoñecemento como BIC. E con esta moción que presentamos buscamos que se inicie un camiño para a conservación, coidado e posta en valor do noso patrimonio. Por iso propoñemos que ese camiño se inicie coa Igrexa Románica de Guizán e co Pazo de Mos. A Igrexa Románica de Guizán, se consultades o catálogo de patrimonio que hai no Pexón, ven un moi pequeno resumo do que é a Igrexa de Guizán do século XII, XIII, e con uns elementos característicos bastante únicos, se cree que pode ser tamén de tipoloxía visigótica. Por desgracia, hai moi pouquiña información, tanto no Pexón como noutros libros, e ben merecería que se fixera un estudio máis pormenorizado para coñecer esa fermosa igrexa como a Igrexa de Guizán. Tamén o Pazo de Mos, por todos coñecido este emblemático edificio do século XVIII, cunhas características tamén bastante peculiares. Calquera que se aproxime aquí pode ver a calidade da talla, por exemplo, no escudo que hai na fachada, e outros elementos característicos. Non me vou a estender máis en explicar como de significativos son estes dous edificios enlleiros do noso Concello. Pero, como dicíamos na moción, non son os únicos do noso Concello. Hai moitísimos máis elementos que tamén poderían ser catalogados como BIC, pero isto trátase de iniciar un proceso, de revisar, coidar e pôr en valor o noso patrimonio. Temos o miliario tamén en Guizán, temos a iglesia tamén de traza románica como a de Louredo, o castro de Torrosa, un longo, etcétera, etcétera, etcétera. Por iso a proposta que traemos hoxe aquí é poñer en valor todos eses edificios, iniciando ante a Xunta os trámites necesarios para que declaren como BIC. Por tanto, pedimos o seguinte acordo plenario. Primeiro, que o Goberno Municipal inicie os trámites fronte á Xunta de Galicia para que a Igrexa de Guizán e o Pazo de Mos sexan declarados como BIC. E segundo, que o Goberno Municipal elabore xunto cos técnicos municipais un catálogo de elementos do noso Concello que poidan ser declarados como BIC no futuro. Por todo isto, pedimos o voto favorable de toda a corporación a esta moción. Gracias. Partido Socialista. Pois, dentro do Partido Socialista estamos de acordo co que se pide en esta moción, cos dous puntos, porque, creemos que tanto o Pazo de Mos como a Iglesia de Santa María de Guizán cumplen de sobra os aspectos patrimoniais, históricos e culturais para que sexan declarados ben de interés cultural.
Como dicía o portavoz do BNG, pois o mellor é moi extensible para outros edificios, outras edificacións que se poidan catalogar con esta catalogación agora non o dixo, pero bueno, isto axuda a que tamén outras administracións colaboren ca conservación, pois en este caso do Pazo e da Iglesia de Santa María de Guizán. Por último, simplemente, bueno, creo que nas comisións informativas se dixo que dende o Partido Popular pois se vai estar a favor en esta moción, solicitarlle que, bueno, que non sea como en todas as mocións que o Partido Popular está a favor, pero despois non as acata, despois non fai nada en estas mocións. Entón, pois, desexamos, tamén é moi boa acabar con o ano con esta nova, pero se o Partido Popular decide votar a favor desta moción, que realmente pois faga todos os trámites para que estes dous bens se cheguen a ser bens de interese cultural do Concello de Mos. Gracias. Gracias. Ten a palabra o concelleiro voceiro do PP. Bo día a todos. Compartimos o objetivo fundamental que persigue esta moción, que avanza na protección e conservación e posta en valor do noso patrimonio histórico. Mos conta cun patrimonio enorme de valor, froito de moitísimos séculos de historia, e algo que recoñecemos dende a Concellería de Patrimonio e dende o Goberno do Concello de Mos. Tanto a Igrexa Románica de Guizán como o Pazo de Mos son dos elementos senlleiros con un doble interese artístico e histórico, claro que merecen ser protegidos. Votaremos a favor desta moción porque encaixa na liña de traballo que estamos a compartir e avanzar desde que empezamos esta legislatura. Tiñamos 4 eixos en patrimonio, que era o inventario de bens, que, como saben, pois se fala na comisión non estuve, vamos a ter unha reunión para matizar uns puntos. O de camiños, que está xa licitado, fixes un plano informativo de todos os camiños do Concello, incluso os rústicos, e agora vamos a facelo. O catálogo de bens, que xa falamos no momento co arqueólogo, con Alberto, que é o arqueólogo que está colaborando co Concello, e co arquivo de imaxe de Mos, unha páxina onde a xente pode subir as súas fotografías anónimas. Eses 4 puntos forman parte da estrategia para estes 4 anos. Estamos a traballar neles, creemos que vamos a ter todos rematados a finales do próximo ano 26, e por iso vamos a votar a favor, porque claro que queremos ter un catálogo de BICs, non só a Igrexa de Guizán e o Pazo de Mos, como falamos, sino tamén outros tantos que se sumen a esa mámoa do mercantil. Tamén quero facer un fincapé nun detalle que é importante. Moitas veces, cando criticamos eses urbes ou a defensa da Festa da Rosa no Pazo de Mos, iso tamén é preservar o patrimonio. Eses urbes se fan para consolidar eses puntos que, ao final, podan ser utilizados polos veciños. E, ao final, todo vai unido. Temos que estar de acordo e da man en todo, tanto en declarar un BICs como en non poñer a veces paus na roda ou que no Parlamento Galego nos intenten decir por que se dan X cartos a Mos, e que todo é defender o noso patrimonio. Facer unha contorna máis amable na Igrexa de Pereiras onde os veciños podan disfrutalo e tamén disfrutar deses elementos patrimoniais, ou no Pazo de Mos ou noutros lugares. Por iso que vamos estar de acordo, pero que temos que estar de acordo ahora e máis adiante en todos os puntos que levemos. Moitísimas gracias. Gracias. BNG. Ben, Leo, íbamos ben, iba a ser unha moción de concordia, íbamos votar todos a favor, non iba a haber ningún pao, pero tivo que haber un pao ao final. Intentar mezclar os urbes cos BIC é que non ten nin pés nin cabeza. Non ten nin pés nin cabeza. Un urbe é un proxecto constructivo que non ten por que respetar o patrimonio. Porque vostede sabe que un BIC, un ben de interés cultural, ten unha protección integral, non só do propio edificio, sino do entorno. Entón, se hai un BIC, o urbe ten que adaptarse ao BIC, non ao revés. Entón, por iso é importante facer este tipo de catálogos. Porque, por exemplo, espero que despois se me responda, este Pazo é un edificio senlleiro, un edificio importante. Home, pois non está moi ben clavar e atornillar contra a fachada do Pazo unha pancarta de 3 metros de alto. Niso estaremos de acordo. Pois se se otorga o BIC a este edificio e a Igrexa de Guizán, pois con esas cousas hai que ter moitísimo máis cuidado. Tamén, como se comentou, tamén iso favorece que frente a outras administracións se poida solicitar subvencións, o famoso 2% cultural dos orzamentos do Estado, para que se invista neste tipo de edificios. Despois, pódese, a través do turismo e a posta en valor,
que evidentemente non estamos a favor do turismo masificado, pero un turismo ordenado e respetuoso tamén pode ser moi favorable para o noso concello e para a nosa contorna. Sin ánimo de polemizar neste tema. Creo que estamos de acordo en que temos que coidar e protexer o noso patrimonio e tamén polo en valor. E iso implica unha responsabilidade por parte dos usuarios, pero por parte do goberno. Non basta só con poñelo nun catálogo. Tamén hai que facer inversión ou que outras administracións invirtan neste tipo de edificios para polos en valor. Sen máis, agradecer en todo caso a todos os concelleiros e concelleiras e os partidos que voten a favor. Esperamos que isto chegue a bo termo e canto antes podamos ter unha noticia, unha nova, na cal a Xunta e Patrimonio declaren tanto a Igrexa de Guizán como o Pazo de Mos como o Vic. Leo? Sí, só facer unha aclaración. A ver, cando me refiro ao tema dos urbes, non vamos... Todos os urbes respetan as directrices de patrimonio. O urbe de Pereiras tuvo case un ano pendiente de informe porque tiña arqueoloxía tamén polo Castro de Pereiras. Está claro que esa protección que lle dá o Vic ten que modificar o proxecto. Se o proxecto está na contorna dun elemento que está catalogado como Vic, non vamos a ter nunca nada que nos respete iso. Na obra de Pereiras estuvo todos os días un arqueólogo revisando a obra, sabendo que ali non había nada, porque xa se había sondeado, pero así o fixemos, con todo rigor. O sea que o que vamos a facer sempre é cumprindo a lei. Non é incompatible. Por iso digo, vamos a pelear todos xuntos por mellorar esas contornas, que ao final o que fan é poder utilizar eses elementos e protexelos, e que non é incompatible unha cosa coa outra, e tampouco que quede como que o Concello obra sin respetar o que dice o patrimonio, que ao final nos estamos a orden do día. Muchísimas gracias. Venga, Gustavo. Ben, para rematar, como dixen ao principio, o patrimonio non é un elemento simplemente decorativo, senón que aporta cultura, aporta historia e tamén aporta riqueza en moitísimos ámbitos, tanto espiritual como incluso económica. Por iso esta moción o que trata é de que poñamos en valor toda esa riqueza artística, cultural e histórica que ten o noso concello, que por desgraza moitas veces está esquecida por nós mesmos. Os propios veciños e veciñas descoñecemos parte da nosa historia. Entón, esta moción o que trata é de recuperar esa historia e pola en valor, declarando como ben de interés cultural, neste caso a Igrexa de Guizán e o Pazo de Mos, pero que sea o camiño para que moitos outros edificios e incluso patrimonio etnográfico tamén sexa recollido e posto en valor. Nada máis, esperamos que dentro de pouco teñamos boas novas neste aspecto e que podamos celebrar todas e todos que temos máis VICs no noso concello. Moitas gracias. Bueno, pois eu creo que quería facer unha intervención para decirlles o satisfeita que me encontro de esta moción. Eu daríalles a benvida a un traballo que levamos feito desde o Goberno desde hai máis de unha década, que é o Mos humanizado, o Mos fermoso, o Mos amable. Ese Mos que vostedes levan votado en contra unha e cada vez que traemos algo a pleno e no Parlamento de Galicia nos machacan. O Partido Socialista e o BNG nos machacan. É vergonzoso que me cheguen noticias vosas de vostedes dos seus partidos machacando a Mos. Entón, antes de continuar, vou a facer aquí reproducción de un audio. Porque está moi ben que traian aquí, ya sei que lle molesta, pero que non se pode repinicar a campana e estar na procesión ao mesmo tempo. E, polo tanto, se vostede quere traer unha moción aquí para pedir o VIC do Pazo de Mos ou da Igrexa de Guizán e vir aquí a falar de que outras administracións invirtan, oiga, mire, dígalle o seu partido no Parlamento de Galicia que deixe de meterse con Mos, que deixe de facerlle daño a Mos, porque o que si lle quedan claro a todos os mosenses é que se o BNG gobernase na Xunta de Galicia, moi mal nos iban a tratar a nós, moi mal. Por iso, aquí non van a ter nunca respaldo, porque a xente de Mos é moi lista, E eu creo que lle daría unha recomendación, se me acepta. Dígalle ao seu partido que non fale máis de Mos na tribuna do Parlamento, porque ali hai unha persoa que é desta corporación, que é Félix Rodríguez, e vai a traer rapidamente o reporte.
Que é lamentable. É lamentable. Mire, Alejandro, igual xa se esqueceu, pero eu vou a recordar. É que mos ten un BIC que é a Casa Rectoral de Petelos. E vostede ven aquí a decirnos pois que outras administracións colaboren. Non me diga. Llevo a facer 2 recordatorios para que a xente vexa como é a cara dura desta oposición. Primeiro, traen un folleto na legislatura pasada criticando o urbe de Torroso, criticando que a Deputación de Pontevedra investise en Torroso, dicindo, mira a diferencia entre Mos e non sei onde máis. Que é eso? Conservar o noso patrimonio, non? Poñer en valor a Igrexa de Torroso, poñer en valor a contorna da Igrexa de Torroso. Non lle parece que aquelo está ben? Non lle parece que cando un firma un urbe, cando unha administración entrega uns fondos, por suposto que patrimonio é o primeiro que marca a folla de ruta? Ou vostedes que pensan? Que é o que dibuxen nun papel os concelleiros? Pois vostedes, o seu partido, debería caerlle a cara de vergonza de facer un panfleto contra San Mamede de Torroso. Simplemente por intentar facerlle así algo de pupa ao Partido Popular da provincia de Pontevedra. Pero o máis grave é que se estamos a falar de patrimonio, se estamos a falar de BIC, é que a Casa Rectoral de Petelos, que levamos invertidos aí moitísimos fondos e moitos máis que quedan por invertir, xa quedan menos. Creo que quedan aproximadamente 500.000 euros, que son os que nos faltan para rematar. En este momento se está a reconstruir todo o muro perimetral, por si non o sabían, con un convenio coa Consellería de Cultura da Xunta de Galicia. Moi ben, pois vostedes, o seu partido, no Parlamento de Galicia, tamén preguntaronlle ao presidente Rueda que por que o Concello tiña que recibir fondos da Xunta para un ben eclesiástico. Que por qué? Por qué? Me está dando a razón de que vostede tamén pensa así. Pois entonces faga o favor de ter un solo discurso, porque estamos a falar de un BIC, que é a Casa Rectoral de Petelos, que ten fondos da Xunta de Galicia, porque é un BIC. E vostede me acaba de intentar afear de que, oiga, mire, alcaldesa, voten a favor desto porque así outras administracións van a investir. En que quedamos? Pois en que quedamos? En que vostede xa non sabe o que ten que decir. E o BNG, evidentemente, pois, que lle vou a decir? Pois que hai uns días, uns meses, canto tempo hai que falamos da Igrexa de Pereiras? Aquí trouxemos un convenio para que a Igrexa de Pereiras, non, a contorna da Igrexa de Pereiras, que trouxemos a pleno, a contorna da Igrexa de Pereiras, votaron en contra. Vostedes dixeron que estaban en contra de que se investise na contorna da Igrexa de Pereiras. Sí, vostedes tamén se meteron con San Mamede. Un deputado da provincia de Pontevedra se meteu cos urbes de Mos, con San Mamede no Parlamento. E un deputado da Coruña, pois hai uns días, llevou a decir o que fixo. Máis, o Concello de Mos, este sí que supera o de Ribadeo, é dicir, 44 convenios coa Xunta de Galiza nos últimos 6 anos. 6,6 millóns de euros. 6,6 millóns de euros. E vostedes aínda din que a Diputación que repartindo. Que lle parece? Afear que o Concello de Mos recibiu 40 convenios nos últimos 6 anos. Que lle parece? BNG, deputado do BNG, que o sepan os veciños de Mos. Afear que a Xunta de Galicia firmase con nós 6,6 millóns de euros en 40 convenios. Por eso nós estamos aquí e vostedes están aí, porque non lles importa o que lle pase a Mos con tal de sacar algunha rentabilidade política. Xa o demostraron co Celta, xa o demostraron coa Volta Ciclista, o demostran todos os días. Creo que o máis destacable para min, máis doloroso, foi o de Pereiras. Non imaginaba que con unha concelleira de Pereiras sentada aquí lle fixeran isto aos veciños de Pereiras. Por lo tanto, este vídeo o que demostra é o que son vostedes, uns caraduras, que aquí veñen con un discurso e no Parlamento teñen outro. O que nos queda claro é que se vostedes gobernasen na Xunta moi mal nos iba a ir. O que queda claro é que lles molestan os convenios. O que queda claro é que lle molestan os urbes. O que queda claro é que non teñen discurso. Eso que queda claro. E entonces ahora veñen a rematar o ano intentando pois lavar a faciana.
E eu lles digo que vamos a votar a favor, por suposto, pero van a escoitar isto que lle acabo de decir, van a escoitalo. A Igrexa de Guizán conta con un proxecto e vamos a acometelo. Eu lle pido, por favor, que lle diga aos seus compañeiros que non se metan con vos. Lle dixen o día do presuposto. Lle dixen, oiga, mire, temos aquí por diante o Urbe de Pereiras. Levamos investido en Pereiras 500.000 euros na parte do aparcamento e agora ven 700.000 na parte do adro da Igrexa, 700.000, Plan Urbe, Concello de Mos, Xunta de Galicia. Non se metan con eso. E a Igrexa de Guizán, pois iniciamos tamén un proxecto que vamos a contar con fondos autonómicos. Non se metan con eso. Entonces, que significa presumir o que estamos a facer? Primeiro executar, primeiro defender, primeiro coidar e despois presumir. E eu podo presumir, sí, podo presumir do que estamos a facer. Estamos no Pazo de Mos. Aquí celebramos un pleno hoxe que é o final de ano. Vostedes xa se olvidaron, verdad? Do que criticaron que fixéramos aquí a vida municipal. Porque isto é coidar o edificio, firmar un convenio con eles todos os anos de 10.000 euros, buscar un convenio da Xunta de Galicia aquí de 30.000 euros. Que significa eso? Que significa facer aquí todos estes eventos? Que significa facer aquí a Festa da Rosa? Pero de que leccións queren vir a darnos aquí? Do que están todo en contra. Cantas veces escoitaron? Por que se fan os actos no Pazo de Mos? Por que non se leva todo para o multiusos? Por que se utiliza algo que non é público, que isto que é privado? Pero cantas veces o escoitaron? O multiusos é maravilloso. Pero todos os centros, como Torroso, como o Pazo, como Guizán, pois tamén teñen a delicadeza de ofrecelos e nos utilizalos. Pero concretamente este ten un convenio dos fondos do municipio de 10.000 euros e dos fondos da Xunta de 30.000 euros. Saben para qué? Pois precisamente para coidalo. Que leccións veñen a darnos? Ferramentas as utilizamos todas, a pesar de que o BNG nos critique no Parlamento, a pesar de que o Partido Socialista nos critique no Parlamento. Coidar, yo estamos amosando, estamos coidando, estamos recuperando todas as zonas patrimoniales con valor do Concello de Mos. Dígame, todos os anos iniciamos unha delas. Ahora vamos a iniciar Guizán. O ano pasado iniciamos Pereiras. Pero de que me veñen a falar? Se o único que escoitamos hasta ahora son críticas. Por eso digo que benvidos, benvidos. Esta moción me alegra moitísimo, porque seguramente que non hai máis críticas xa das humanizacións dos proxectos do Mos Fermoso. Así que eu lles digo que remato esta intervención dándolle as gracias por sumarse ao traballo do Concello, que é coidar, utilizar as ferramentas e presumir, que é precisamente o que vostedes lle gustaría que estuvera ocurrindo e é o que ocurre. O mellor teñen que poñerse unhas gafas porque igual non o ven ben. Eu lle recomendo que o fagan, porque váyanse a dar unha volta por todo Mos e miren como están as cousas. E, sobre todo, lles digo que falen cos seus responsables de Galicia, tanto a uns como a outros, e, por favor, non volvan a criticarnos no Parlamento, porque, mire, a min me parece que sempre é desagradable para unha alcaldesa recibir un vídeo desos, sempre. Que un partido, se non poña esa cara, que un partido vaya á tribuna e diga explícitamente Mos, 6 millóns de euros, 40 convenios, e todos aplaudindo a esa crítica. Lamentable. Sí, e me está dicindo que sí. Entón, por que trae isto aquí? Por que trae isto aquí? No, leccións as xustas. No. Sí. Leccións as xustas. Gustavo e Alejandro. Leccións as xustas. Bueno, vamos a continuar con o noso traballo, que creo que non nos vai nada mal. A xente de Mos é o que quere, efectivamente. Que se siga investindo no patrimonio, que se siga investindo nas zonas fermosas, nas zonas que a xente quere disfrutar delas. E nós, pois, o que seguimos facendo é o que fixemos desde hai 20 anos, buscar fondos públicos para poder seguir. Así que vamos a votar esta moción. Pido a palabra por alusións. Non ten a palabra. Teño medo, sí, moitísimo. Votos en contra, abstencións, votos a favor, queda aprobada por unanimidade. Temos unha moción de urxencia que vai a defender a urxencia, Leo. Ben, bo día a todos de novo.
Sí, vai vos entregar, Vítor, a moción. Dado o momento que vivimos e aproveitando a coyuntura xeral que hai xerada alrededor disto, traemos unha moción de urxencia para a solicitud de declaración das rondallas como ben de interese cultural dentro da categoría de bens inmateriais. Aproveitando toda a promoción tamén que fai a película, que ese impulso axude que a Xunta de Galicia o leve dentro desta categoría, dentro de bens inmateriais. Así que vou pasar a exposición de motivo. Bueno, hai que votar a urgencia primeiro, non? Votamos a urgencia. Teñen intervención para a urxencia? No, solo se vota. Solo se vota. Votos en contra da urxencia? Se vota la urgencia, sí. Sí, claro, sí, puedes intervenir si quieres. É o que che estaba preguntando. Vale, perdón, sí. Pero intervenimos como siempre. Como que iades, hai que votar a urxencia da moción. A ver, non sei se non está clara a urxencia, pola nosa parte non creo que haya problema en votar a favor desta moción, porque é unha moción pois boa moción, pero é que urxencia, non sei por que traen cal é a urxencia, se este tema é algo que un tema xa coñecido, é un tema que podían traer a comisións informativas e nos traen este tema así, a golpe de mata, ahora no pleno. Que pretenden? Rellenar o pleno ou non sei o que pretenden? Benega? Ben, eu estou un pouco sorprendido por unha simple cuestión, que podían meterlo como enmenda na moción anterior, basicamente. Pero bueno, non temos ningún problema. Probablemente as rondallas merezan unha moción por sí solas. Totalmente de acordo. A cuestión é que a alcaldesa a nos negou nun montón de ocasións as mocións por urxencia, dicindo que aquí non se traen mocións por urxencia, que todas teñen que ir por comisión. E a urxencia disto tampouco vemos claro. O sea, non sei, van a desaparecer as rondallas mañán ou que teñen algún peligro. De feito, foron recoñecidas xa como ben inmaterial pola Xunta de Galicia. Ahora que vai a Vic, estupendo. Pero o único que lle pido é, vamos a votar a favor, que se debata e que se vote. Pero cando nós traíamos mocións por urxencia, que non se nos volva a decir que non se poden traer mocións por urxencia a este pleno. Porque cando foi do xenocidio de Palestina votastes en contra, quero recordar. Votaremos a favor, pero hai que ter un pouco de coherencia. Moitas gracias. A coherencia é que vamos a enviar á Xunta de Galicia a solicitude de 3 Vic, Guizán, me quedei en blanco, Pazo de Mos e Rondallas. Esa é a urxencia, de mandar os 3 xuntos. E, por suposto, vostede o acaba de decir, as rondallas merecen unha moción exclusiva. É o que fixemos. Votamos a urxencia, votos en contra, abstencións, votos a favor, queda aprobado por unanimidade. Ten a palabra o concelleiro de Patrimonio. Ben, paso á exposición de motivos. As rondallas constituen unha das manifestacións culturais, musicais e sociais máis singulares e identitarias do sur da provincia de Pontevedra. A súa presencia histórica, profundamente enraizada na vida comunitaria dos concellos desta comarca, converte as rondallas nun patrimonio vivo que trascende o puramente artístico para se configurar como un elemento esencial da memoria colectiva, da cohesión social e da transmisión interxeracional dos valores culturais propios. As rondallas son formacións musicais populares que teñen a súa máxima expresión durante as celebracións festivas, especialmente no período de Nadal e comezos do ano. Estas agrupacións non se interpretan pezas musicais, sino que tamén desenvolven un importante labor social e educativo funcionando como auténticas escolas populares de música e convivencia. Históricamente, as rondallas surdiron como expresión espontánea do pobo, vencelladas ás parroquias, aos barrios, converténdose nun espazo de participación aberta no que teñen cabida persoas de diferentes idades, condicións sociais e formacións musicais. Este carácter inclusivo fixo posible que as xeracións enteiras se achegaran á música tradicional galega, garantindo a súa continuidade e adaptación aos tempos actuais sen perder a súa esencia. No sur da provincia de Pontevedra, e de maneira moi destacada no concello de Mos, as rondallas adquiriron unha relevancia extraordinaria.
tanto polo elevado número de formacións existentes como pola calidade musical e artística acadada. Os certames, encontros e actuacións das rondallas congregan cada ano a milleiros de persoas, constituindo eventos de grande impacto cultural, social e mesmo económico para os concellos implicados. Compre salientar tamén o papel fundamental das rondallas na construción de identidade cultural, local e comarcal, a través do seu repertorio, da súa estética, da súa organización interna e das relacións comunitarias que xeran as rondallas e transmiten valores como esforzo colectivo, o respeto pola tradición, a solidariedade interxeneracional e o sentimento de pertenza. Estes valores resultan esenciais nun contexto social no que a globalización e a homoxenización cultural poñen en risco as expresións culturais propias. A ausencia dunha figura de protección específica supón un risco para a súa continuidade, xa que moitas destas formacións dependen exclusivamente do esforzo voluntario das persoas integrantes e do apoio puntual da administración local. A declaración de rondallas como ben de interese cultural permitirá establecer o marco de protección, promoción e apoio estable que garanta a súa preservación, investigación e difusión e transmisión ás futuras xeracións. A Lei 5 do 516 do 4 de maio do Patrimonio Cultural de Galicia contempla expresamente a posibilidade de declarar como BIC os bens inmateriais que representan manifestacións relevantes da cultura tradicional galega. As rondallas cumplen sobradamente co requisito establecido na normativa vixente ao tratarse dunha expresión cultural singular de fonda regame histórica con continuidade no tempo e cunha clara función social identitaria. Por todo exposto, considérase de urxente necesidade de promover desde o ámbito municipal unha iniciativa institucional que inste a Xunta de Galicia a iniciar os trámites necesarios para a declaración das rondallas como ben de interese cultural, contribuindo así a salvagarda dun patrimonio que pertence non só ás persoas que o manteñen vivo, senón ao conxunto da sociedade galega. Por todo o anterior, traemos este pleno os seguintes acordos. Solicitar a Xunta de Galicia, a través da Consellería competente en materia de patrimonio cultural, o inicio do expediente para a declaración de rondallas do sur da provincia de Pontevedra como ben de interese cultural, na categoría de patrimonio inmaterial. Recoñecer expresamente o valor cultural e social, educativo e identitario das rondallas, destacando o seu papel fundamental na preservación e difusión da música tradicional galega e na cohesión social das comunidades locais. Instar as administracións autonómica e provincial a establecer liñas de apoio específico para a conservación, promoción e transmisión das rondallas, incluído programas de formación, investigación e difusión. Dar traslado do presente acordo á Xunta de Galicia, Diputación de Pontevedra, os concellos da sur da provincia e asociacións e entidades vinculadas ás rondallas para o seu coñecemento, adhesión e así o consideren oportuno. E declara a urxencia da presente moción no haber o disposto na normativa reguladora do funcionamento das entidades locais, en atención á necesidade inmediata de garantir a protección e continuidade desta manifestación cultural. Cabe resaltar que creo que non hai mellor concello para levar esta iniciativa con o Concello de Mos, porque somos o único concello de todos que tivo rondalla en todas as súas parroquias. Incluso en dúas delas, Loredo de Ornelas, chegaron a ter dúas. Creo que somos a capital das rondallas e por iso esta iniciativa ten que nacer desde o Concello de Mos. Moitas gracias. Gracias, Leo. Partido Socialista. Gracias. Pois a isto me refiro cando lle falaba que o pan de cada día é o nulo consenso que se quere ca oposición. É evidente que o Partido Popular non quere, digamos, colaborar ca oposición, non quere buscar consenso en cousas tan importantes como estas. Non sei o portavoz ou a alcaldesa o que lle costaría mandarnos esta moción, pois incluso os últimos días, porque está claro que esta moción non a fixo hoxe, non, Leo? Ou fixose hoxe esta moción? Este é o pan de cada día que temos no Concello de Mos. Non lle permito que diga que o Partido Socialista critica as inversións que se fan en outras administracións no Concello, porque non é así. Ao contrario, sabemos o importante que son as inversións de outras administracións e reclamámoslle que sexa quen de pedir a todas as administracións. Que vostede cégase só mira para diante como os burros. Solamente é capaz de mirar para un par de administracións e non mira máis aló, porque está cegada, está en Madrid, está en Vigo, viva lá, e non sei, pois quere facer que é a alcaldesa e que todo pode. Se todo pode, pois enfréntese ás administracións
que ten que pedir máis fondos para mos de outras administracións. Eu dixo ao pleno pasado. Hai unha administración que se chama Zona Franca de Vigo que pode perfectamente usted pedir máis axudas e máis outras administracións que non está petando. Por qué? Porque están gobernadas polo Partido Socialista. Parece que lle sale urticaria cando lle falan de gobernos do Partido Socialista. Referente a isto, evidentemente vamos a estar de acordo. É un ben que no Concello de Mos, como dixo o voceiro, pois leva moito tempo sendo un ben de interés cultural, evidentemente. E por recalcar que un ben de interés cultural que están saindo a flote gracias aos veciños e as veciñas do Concello de Mos, gracias ás asociacións de veciños, gracias á asociación de veciños, que eles son os que están e apostaron por volver a traer as rondallas a Mos, como todo o que se fai no Concello de Mos. O Concello de Mos, primeiro, deixa que os veciños e as veciñas se unan, busquen fondos e fan estas iniciativas, non solamente rondallas, senón teatros. E despois que fai o Concello de Mos? Moi ben, entón despois apuntámonos. Despois damos uns carteles, facemos a beira, non? E apropiámonos. Non sería mellor colaborar antes? Antes de que os veciños e as veciñas se unan para facer as rondallas, os teatros, os playbacks, moita máis cultura temos en Mos, pero sabes gracias a quen fai esa cultura? Os veciños, as veciñas do Concello de Mos, as asociacións culturais e as asociacións veciñais, non gracias ao Concello de Mos. Ben, está claro que vostedes traen esta moción porque non querían que isto aparecera nunha moción do BNG, porque como é lógico que fora unha emenda á moción presentada antes e foran os tres BIC en conxunto. É por iso. Non é porque as rondallas merezan unha moción por si solas, que o merecen, sino porque simplemente non querían que aparecera nunha moción do BNG. É así de sinxelo. Tampouco veñamos aquí a enganarnos. Despois, a clásica falta de consideración que teñen sempre. Ni se nos avisou onte, ni se nos avisou hoxe, ni se nos deu a moción ao principio do pleno, se nos dá un segundo antes para debatir algo que ten a súa importancia. Eu creo que todos estamos de acordo de que as rondallas merecen a pena e que hai que cuidalas e preservalas. É que está ben traído que se inicie os trámites para declaralos como BIC. Non vou explicar o que son as rondallas, porque creo que todo o mundo sabemos o que son, de escoitar as velas ou de participar nelas. Non concordo contigo, Leo, en que Mos teñamos que ser os principais porque tuveramos rondallas en todas as parroquias. Ainda que só houbera unha rondalla nunha parroquia. Temos todo o dereito e creo que é importante que o fagamos nós. Agora ben, só dicir un par de cuestións. Hai que borrar o punto número 5, non ten sentido nos acordos. Xa se aprobou a urxencia, non hai que poñer na propia moción que se declara a urxencia. Despois creemos que tamén é importante probablemente falar coa Federación de Rondallas para transmitirlle a idea, a súa opinión, non sei se a recabaste xa, porque, como sabedes, a iniciativa de solicitar un BIC pode ser levada a cabo por varias entidades, incluso a nivel individual, o sea, calquera de nós pode solicitalo. Entón, ao mellor sería interesante incluso falar cos concellos que teñen rondallas. Recentemente tamén se incorporou Baiona a este grupo de concellos, esperemos que nun futuro máis, para que tamén desde os seus concellos tamén presenten a mesma iniciativa, porque así, con máis forza, entre todas e todos, probablemente se poida conseguir este ben de interés cultural inmaterial como son as rondallas. Ben, isto sobre esta moción. Agora vou a facer como a alcaldesa. Vou aproveitar esta moción para falar do que me dé a gana, como fixo ela antes. E si lle dixen que tiña medo, porque
non sei que medo ten a darnos a palabra para debatir nun tema. E agora vamos ter que debatir dun tema anterior nesta moción. É ridículo, é ridículo. Si tan segura está dos seus argumentos, déanos a palabra. E voulle contestar dúas cousas moi breves que dixo antes, de que o BNG no Parlamento de Galicia critica as inversións que fai a Xunta no Concello de Mos. Non, está moi equivocada. Dígalle a súa compañeira que lle pase o corte enteiro. Nós o que criticamos son as cacicadas do Partido Popular, que é moi diferente. Nós estamos totalmente a favor de que a Xunta invierta no Concello de Mos, pero non a costa de outros concellos. Nós merecemos todo. Non merecemos máis que ninguén, pero tampouco menos. Que ocorre? Casualidades, casualidades. O Concello de Mos firma 40 convenios coa Xunta. Casualidades. Os concellos que non son do mismo color do Partido Popular, pois moitos deles firman 0 en todo o ano. Esa era a crítica. Esa era a crítica. Esta aí a compañeira do Parlamento que o pode decir. Espero que non se ausentara. Porque esa era a crítica. Que fan o de sempre. Cacicada co diñeiro público. Hai que ter un reparto equitativo con todos os concellos. Da igual que sexan do PP, do PSOE e do BNG. Esa era a crítica. Non pode ser que un concello co doble de habitantes que o Concello de Mos teña 0 convenios coa Xunta e nós teñamos 44. Que se foran vos 44 convenios. Pero que son chapuzas. A alcaldesa dice que 6,6 millóns. Calquer veciño que vaya pola rúa, que mira? Chapuzas por todos lados. Un dos convenios coa volta ciclista. Xa me dirán vostedes. Que necesidade. E pois outras cousas sin cubrir. E vos o Concello que non ten nin pés nin cabeza. Polo menos tuveran criterio. E a cuestión é esa, que criticamos as cacicadas. As cacicadas que fan vostedes. E farémoslo en todo. E o BNG de Mos tamén está de acordo. Non queremos menos, pero tampouco máis. Non queremos que se lle quite a outros concellos para dar aquí. Temos que ser tratados todos os concellos de maneira xusta e equitativa. E iso defenderemoslo aquí en Mos, en San Petersburgo e no Parlamento de Galicia, donde faga falta. Ten a palabra Leo. Ben, entendo que estamos todos de acordo, pero por un lado tamén me dá bastante mágoa que utilizando a moción, pois ao final nos debíamos do tema. Alejandro, ao final fala de que a xente hai que apoiar no principio, a xente se xunta, forma unha rondalla, vai un certame da rondalla, e no momento que chega o persoal da administración, pum, cárganse as rondallas. As rondallas, cando chegan ustedes á Diputación, se las cargaron. Tuvo que chegar a Xunta. Entón, danos a entender que se gobernan en Mos, non vai haber certamen, como houve aquí fai 2 fines de semana, con 2 cheos completos. Entón, non sei, é contradicir unha cousa ca outra. É mellor, pois, non sei, no debate se queren salir do tema, pero ao final, vostedes mesmos non son defensores das rondallas porque onde estuveron gobernando, non digo que sea vostede concretamente, nos seus compañeros, pero se o seu partido onde estuvo é proba de que se foron cargando as rondallas. E despois, Gustavo, podía presentar unha moción pois criticando as convenios da Xunta con Mos e non ter a mitad do espazo da moción que queremos dar a súa visibilidade das rondallas dedicando a contestar a alcaldesa, porque ao final estamos deslucindo, usted ten moitas ferramentas a nivel municipal para facelo e non deslucir unha moción que estamos nun momento, por sorte, pois gracias tamén á película Álxido das rondallas, a non pois desviar o tema. Entonces me parece unha mágoa que estando todos de acordo que algo superimportante non o levemos a cabo. E ten que ter unha moción aparte, non é porque sea un punto na súa moción, é unha moción que se merece ter o seu recorrido, e xa no punto 4, que non hai visto ningún problema por suprimir o punto 5, xa dice darlle traslados tanto ás entidades vinculadas, que sería a Federación, como os concellos, para que o recoñecemento e a adhesión se podan adherir a isto. Entonces, bueno, creo que queda contestado. Nós sí que creemos que é totalmente acaído que sea o Concello de Mos o que leve isto adiante pola súa tradición e polo que se potenciou as rondallas desde este Concello, esta alcaldesa, desde o primeiro minuto, que o tomou por bandeira para ser a defensora das rondallas, que nun momento baixo ativo ela como defensora e que gracias a ela pues, estamos no punto que estamos a día de hoxe. Moitísimas gracias. Gracias. Hai máis turnos? Sí, claro. Vale, gracias.
O seu discurso de sempre, a verdad, non me sorprende para nada, porque agora xa estou escoitando a alcaldesa no seu discurso final que se a súa compañeira foi diputada de Cultura e non apoiou e non fixo e non tal e non cual. É o de sempre. E xa o ten apuntado, pero é o de sempre. Pero é que non é así. Non é así. Porque saben perfectamente que a antiga Diputación invertía, nunca máis invertiu tanto nos concellos como se invertiu polo plan o plan Concellos. En que invertía o Concello ese plan Concellos? É que sabes cal é o noso problema? Confiar en que vostedes saben gobernar ben, que saben gobernar equitativamente. Ese é o noso problema. O noso problema é pensar que os gobernos do Partido Popular van a invertir os fondos que lle dan os gobernos socialistas na veciñanza, equitativamente. Porque ese era un plan para invertir en toda a cultura. Era un plan con unha financiación enorme para invertir na cultura e todo. Pero o noso problema é pensar que os gobernos do Partido Popular van a invertir os fondos dunha maneira correcta e non van a tergiversar eses fondos. Non lle vou a permitir decir que non se colaboraban e non se vai a colaborar o Partido Socialista cas rondallas, porque non é certo. O Partido Socialista de Mos sempre apoiou as rondallas. Está apoiando nas rondallas dende a base o Partido Socialista. E non van a tergiversar esa colaboración que vai a ter o Partido Socialista de Mos, os meus compañeiros, fago extensible a toda a oposición, como van a intentar facelo despois a alcaldesa. Respecto á moción, pois, pedirlle que non fagan estas cousas máis. Se realmente queren que a oposición colabore e vote a favor en estas cousas sen estes discursos, porque a min tamén non estou cómodo facendo este discurso despois dunha moción traída a golpe de mata, traten de outra maneira a oposición. Porque se vostede estuvese aquí na oposición, gustaríame saber cal é o seu discurso e o seu voto. Porque vostede na oposición non é unha oposición, non fai unha oposición constructiva. O podemos ver, porque vostede é oposición tamén, En Madrid é oposición. E que oposición fai en Madrid usted? Constructiva? Non. Non fai unha oposición constructiva. Ten unha sorte, pero que sorte ten de ter a oposición que ten en Mos, Porque tamén podemos cambiar, Tamén podemos cambiar. E ten unha sorte tremenda de ter a oposición que ten en Mos. Ben, a ver, estaría ben que nos chame a atención a nós por sacar outro tema nunha moción, pero igual sería valente pola súa parte, sei que non se vai atrever, dígallo á alcaldesa, que utilizou a moción anterior para falar de outro tema. Tamén, se quere criticar os deputados do BNG no Parlamento, podedes traer unha moción para facelo. Podedes traer unha reprobación aquí. Pero non, aproveitou unha moción ela para sacar outro discurso. E, por suposto, non dando palabras aos demais, porque ten medo a debatir. Non se atreva a debatir con nós. Feli ríese, pois rétea a que debata con nós, se se atreve. Que nos dé a palabra. Ela dice que miremos para o tempo, ela ten tempo ilimitado. E ainda así non se atreve a darnos a palabra. Non se atreve a debatir con nós. Pois sí, é unha pena, voceiro do Partido Popular, nalgún momento podía dicir á alcaldesa que é unha pena que aproveite as mocións para sacar temas que non veñan ao conto. Lonxe de ter que defendernos a Deputación de Pontevedra, só aclararon a cuestión. A Deputación, cando gobernou o BNG xunto co Partido Socialista, tomou unha decisión que entregarlle o diñeiro aos concellos e que o invistan donde creen que é mellor. Os alcaldes do Partido Popular estaban encantados.
estaban encantados con ese sistema, porque se aumentou a financiación dos concellos nas liñas do Plan Concellos, tanto para a cultura como a inversión, dunha maneira exponencial. Ese é o motivo. Vostedes pretenden decir que se retirou todo. Non, deuselle máis financiamento aos concellos, que boa falta fai. Despois, dá igual que se fixeron a película. A película está moi ben, fenomenal. O día 1, todos ao cine a vela. Pero a película vai pasar. E as rondallas van a seguir. E temos que seguir apoiándoas. A película é unha guinda nun pastel. Non nos quedemos solo con iso. E despois, xa é o colmo, e calquera que nos escuite, bótase a rir, que o portavoz do Partido Popular diga que a alcaldesa salvou as rondallas. Salvou as rondallas. O sea, non sei, con que? O sea, a estilo Rambo ou algo así. É que hai que escoitar unhas cousas. As rondallas salváronse solas. Tuveron momentos millores e momentos peores. Pero salváronse solas pola xente. Non nos veñamos aquí a atribuir méritos que son da xente. Por último, e como estamos de acordo, é Nadal, vai cambiar de ano, e tampouco temos que estar a rifar todo o tempo. Esta é unha boa moción na que estamos de acordo, e que as rondallas simbolizan o Nadal, o compañerismo, a cultura, a música, pasalo ben, rir, a veces chorar incluso. É un bo motivo para que esteamos contentos, e aproveito xa para desexar boas festas a todo o mundo e unha boa entrada de ano con rondallas. Moitas gracias, Gustavo. Ten a palabra Leo. Gracias. Non sei, me gracia cando me dicen, volven o mismo co formato do que era antes o Plan Concellos ou máis provincias. O que recibimos do Concello de máis provincias non é menos que o que recibíamos antes, e aparte hai líneas específicas para a cultura e convenios específicos para a cultura. Antes tiña que ser todo a través dese plan e quitar para o que se destina pois para obras, contratos e demais. E non ten sentido. Ora está separado, hai máis cartos que antes, e ademais as condicións que lle daban os colectivos eran terribles, porque moitos delos tiñan que ceder os seus traxes ou as súas instalacións ao Concello para recibilas. Entón, agora teñen líneas separadas, non perdemos cartos do máis provincia, e por encima non temos ese tipo de condicións que para eles eran abusivas. Entón, que me digan iso é unha maneira de salir o paso. O que está claro é que cada vez que gobernaron sí que lle perjudicaron as rondallas, porque hai unha cousa moi clara, que lle pregunte a Federación de Rondallas se esta muller non as defendeu do certamen que para eles era máis importante, porque para rondallas é moi bonito salir polos barrios, polas parroquias, pero teñen unha ilusión moi importante nese certamen, onde todas ali compiten sanamente, é parte xa da súa tradición. Ese non é por ela, e por a insistencia que tuvo ca Xunta, eso é verdade, está aí, e pode dicilo a propia Federación, non se levaría a cabo. Entonces, sei que lles fastidia, pero a realidade e os feitos están aí. Entonces, alégrome que estén de acordo con esta moción e que podamos entre todos, non só agora, sino aproveitando o empuxe da película, que sigan as rondallas moitísimos anos máis. Moitísimas gracias. Gracias, Leo. A verdade é que se de algo me teño que dar conta hoxe é que a oposición lle molesta moitísimo cando tomo a palabra. Será que falo moi claro? Será que falo moi claro? Vostede dice que non me atrevo a debatir cos grupos da oposición. Non o cree nin vostede, pero a mí me parece moi ben que o queira decir e que o siga dicindo. Non se poña nervioso, porque cada vez que tomo a palabra tamén gesticula moito, non se move. Quede tranquilo, porque eu lle vou a recordar que aprobamos en este pleno o regulamento da Deputación de Pontevedra, de Carmela Silva e do BNG, que eu estuve en contra. Sí, pero vostedes pois aprobaron ese regulamento, nos impuxeron o regulamento donde a presidencia do pleno remata o debate con tempo ilimitado, e isto é o regulamento que vostedes teñen aquí. Non me diga que non, porque é así. De todas maneiras, deixe de gesticular, porque de verdad que sei que lle molesta moitísimo, pero me ten que escoitar. Mire, nos traemos unha moción e vostedes trouxeron outra. É dicir, nos temos que facer unha emenda da súa moción. O BNG presentou unha moción con 2 BIC que o Partido Popular votou a favor.
E vostede intenta decirnos aquí que non temos dereito a presentar unha moción pedindo o BIC para as rondallas. Eu lle acabo de explicar que podemos esperar a xaneiro, pois me pareceu máis acertado traer unha aprobación aquí e levar as 3 propostas por unanimidade a Xunta de Galicia xuntas. Eso é o que lle quixen decir. Pode aceptalo ou non aceptalo, pero en todo caso, todo isto é o que se permite facer. Me manteño no que lles dixen de que as urxencias hai que xustificalas e esta está máis que xustificada. Mire, eu non aproveitei unha moción para falar do Parlamento e que estaba tan ben acaído que eu vou a poñer outra vez porque me encanta. Que os coiten. Máis, o Concello de Mos, este sí que supera o de Ribadeo, é dicir, 44 convenios coa Xunta de Galiza nos últimos 6 anos. Que mofa. Pero como non lle vou a falar eu a vostede e ao Partido Socialista nunha moción que falan de coidar o patrimonio, que falan de buscar fondos en outras administracións, que todo lle é pouco, me dicen, que merecemos todo. Pois olvídese dos demais. Por que ten que un deputado do BNG falar do Concello de Mos unha vez, outra vez e outra vez, e que a urticaria que me dice o señor do Partido Socialista é a que teñen vostedes, urticaria a este goberno e a gestión que facemos. E iso que lle molesta porque non dan sido capaces de gobernar Mos e menos van a selo con estas actitudes. Merecemos todo, e claro que merecemos todo, pero eu vou seguir falando claro. Mire, dice que non me permite, non me permite o que non me permite. Eu a vostede lle permito que diga o que queira e vostede mo ten que permitir a min. Solo faltaba, vamos, que me diga que non me permite. Vostedes estiveron en contra, unha, dúas e moitas veces que fixeron un panfleto da Casa Rectoral, que se están investindo en este momento 200.000 euros no muro perimetral. E vostedes estiveron en contra, fixeron un panfleto, recordo o panfleto, criticando o goberno por investir fondos aí. Estiveron en contra todos de San Mamede, de facer o convenio de San Mamede. Estiveron en contra de que este Concello truxera para aquí os plenos. Estiveron en contra da Festa da Rosa traela aquí. Estiveron en contra sempre dos conciertos, en contra das humanizacións. Pois esos convenios que vostedes chamanlle chapuzas, teñan un pouco de respeto os veciños de Mos. As chapuzas son as que lle poñen a vostedes aí, porque de verdad que creo que a xente as chapuzas lle deben gustar. As chapuzas súas, sí, porque mire, son convenios de emprego, que recibimos 1 millón de euros o ano, lle parece unha chapuza? Son convenios de humanizacións, lle parecen chapuzas as que estamos facendo? Son convenios da vivenda pública, lle parecen chapuzas? Son convenios dunha nova escola infantil, a 4ª, lle parecen chapuzas? Son convenios do centro de intermedios para o Rebullón, lle parecen chapuzas? Son convenios para este Pazo de Mos, lle parecen chapuzas? Son convenios para concertos, lle parecen chapuzas? Son convenios para a Vuelta Ciclista, lle parecen chapuzas? Pois a xente de Mos o que fai cada vez que hai que votar é aplaudir a esos convenios, os que vostedes se mofan no Parlamento de Galicia. E xa lle anuncio que para este ano hai 17 millóns de euros de 2 administracións, sí, e que eu me cego e non miro para outras, me cego, claro que me teño que cegar. Me teño que cegar dunha confederación que nos machaca, que non nos dá autorización para nada, que temos que amenazar constantemente para poder ter autorizacións. Me cego co Ministerio de Transportes, que nos machaca, que non nos escoita. Vostede non se cega, xa sei que vostede aplaude. Me cego con un alcalde socialista que é aquí ao lado, que nos ten machacados sin un transporte metropolitano. Claro que me teño que cegar. Eso defender o Concello. Eu me cego con unha administración provincial que estivemos hasta fai moi pouco. E claro que lle molesta o que lle vou a decir, pero lle vou a decir. Mire, primeiro que ten que facer ambos os dous é informarse. Infórmense. Cando fala un dice que a deputación que había foi a que máis entregou cantidades de fondos aos concellos. Mentira. E o outro dice que antes había unha deputación que entregaba todo o concello e o concello tiña que distribuir. Vostede dice, ademais, que esa deputación era
un plan para invertir na cultura. Mentira. Mire, se cargaron o plan de traídas de auga, se cargaron o plan de asociacións culturais, se cargaron o plan de obras, todo se lo cargaron. E sí, efectivamente, nos entregaban unha cantidad para que os concellos invertísemos. Pero eso sí, se eu quería facer unha inversión, por exemplo, no Centro Dotacional de Torroso, tiñan que cedernos ese ben a patrimonio municipal. Pero quen é o que fai eso? Se unha traída tiña que recibir fondos dese plan concellos, tiña que ceder o ben ao patrimonio municipal. Eso sí que é unha chapuza. Pero non sei como son os números. Fíjense vostedes que agora resulta que os fondos que nos dan os concellos son máis fondos que antes. Máis fondos que antes. É dicir, o Concello de Mos recibe aproximadamente 500.000 euros máis de fondos que antes cada ano. E a maiores, volve a haber axudas para as traídas, axudas para o tecido asociativo, axudas para as asociacións culturais. Que me está contando? E sabe quen se encargou todo eso? Que lo cargou? Foi Carmela, sí, a primeira presidenta do Partido Socialista, que estuvo un pouquiño e xa a votaron. E a súa compañeira, que lle molesta que lle diga que... Pero sí, é así, é que xa nin está. Non me extraña co papelón que fixo en este Concello. E vostede falou de panfletos. Sí, vostede falou de panfletos e de eso llevou a falar. Efectivamente, eso é o que daba o seu partido, panfletos, carteles. Ni un euro para os concertos de Mos, ni un euro para as asociacións, ni un euro. 0 euros, sí. Mire, para as festas de Mos, 0 euros. Para as asociacións de Mos, 0 euros. Manteña silencio, porque eu escoiteille en silencio. Lle pido que se poña en silencio, primeiro aviso. 0 euros. E dice que me cego, pero como non me vou a cegar? Eu me cegaba mes a mes, semana a semana, de ver o maltrato da Deputación, de ter que recibir a todas as asociacións, a Concelleira de Cultura, buscarlle unha saída. A señora deputada, que non era concelleira aínda, buscando fondos a través da Xunta de Galicia para poder sofocar a Costolla, sofocar a San Mamede, a festa do patrón, a festa da Rosa. 0 euros. 0 euros. E me ven a falar de que o Partido Socialista investía na cultura. Na cultura de onde? Claro que me teño que cegar. Pero, terminando, para falar de rondallas, donde máis me ceguei, efectivamente, foi cando eu era voceira do Partido Popular na Deputación e chegou Carmela Silva e chegou o Partido Socialista e se cargaron o certamen de rondallas. Aí me ceguei, efectivamente, me ceguei, porque non podía entender esa discriminación. Como podían facer eso a esas agrupacións de toda a área metropolitana e solamente facer en Vigo, para as de Vigo, o certamen de rondallas? Me ceguei. E vostedes son o Partido Socialista. Déixese de historias. Vostedes, con nome e apelidos, se cargaron o certamen do IFEBI. Vostedes se cargaron o certamen das rondallas. Vostedes están facendo un papelón coas rondallas agora. E se volveran a gobernar na Deputación, que non vai a ser o caso, volverían a facer o mismo. Agora, o IFEBI recibe rondallas pagado pola Xunta de Galicia e pagado pola Deputación de hoxe. E en aquel momento, esta señora que era voceira na oposición, sí, efectivamente, conseguín que a Deputación, inda que non axudaba, si o fixera a Xunta de Galicia. Polo tanto, o Concello hai anos que igual se olvidan cando dice Gustavo as rondallas, que pasa ahora a película é unha guinda, sí, efectivamente. As rondallas da man desta alcaldesa, deste goberno, recibiron unha medalla. No ano, pois non me acordo, a medalla do Concello de Mos, efectivamente. Vostede non estaba na corporación. Pero nós levamos moitos anos aquí defendendo as rondallas, defendéndoas todos os anos. Pero é verdad que este ano, coa chegada da película, pois merecen un novo impulso. Non é unha guinda, non, é unha gran noticia. É que somos unha noticia no mundo do cine. A nosa tradición, a nosa cultura, esas rondallas que se un sale da nosa zona xa non se sabe nin o que é, pero se hai moita xente, incluso de Vigo, que non está involucrada no rural, que non sabían o que eran as rondallas. E a sorte de que ese cineasta puxera unha película no foco da nosa cultura fixo que o truxéramos aquí de valedor e, por suposto, todo o que viu despois. E vostedes o que teñen é que aplaudir
que a Xunta de Galicia nos cofinancie coa Diputación de Pontevedra o Rondallas Fes, que estuéramos aquí a todas as agrupacións de rondallas, que tuéramos un fin de semana con milleiros de rondalleiros, de familias de rondalleiros. E vamos a seguilas a poñer en valor. Non é algo de hoxe, é algo que levamos desde o Partido Popular de Mos sempre defendendo desde o minuto 1. Me alegro que o Partido Socialista se sume ao carro agora, pero dígallo tamén aos que están en Vigo, dígallo, que as rondallas non son de Vigo, as rondallas son de Mos, do Porriño, de Nigrán, de Redondela, de Baiona e de Tui. Son de moitos concellos e a Deputación ten que apoialas. A Deputación de hoxe xa o fai, pero antes non o facía. Así que está máis que xustificada que o Concello de Mos traia hoxe aquí, o Partido Popular de Mos traia unha moción donde diga Guizán ven de interés cultural, de acordo. O Pazo de Mos ven de interés cultural, de acordo. Pero que máis defensores que o Goberno de Mos? Benvidos ao Partido Socialista, benvidos ao BNG, benvidos a un camiño donde nos levamos xa pois máis dunha década, casi 2 décadas. Pero hai que sumar as rondallas. E que mellor maneira de acabar o ano, efectivamente, que dándolle esta boa noticia ás rondallas. Vamos a pedir á Xunta de Galicia que as declare ben de interés cultural, porque son pois familias enteiras as que tocan, son anos de traballos, días donde mentras os demais o pasamos moi ben e descansamos coa familia, eles tocan e pasan frío, e eu vexo as mans desos meniños que un día como o sábado pasado estaban congeladas e seguían tocando a pandeireta. Eso é a sorte que temos de ter as familias enteiras involucradas nas rondallas. Gracias, Camilo, porque aquí en esta corporación hai un rondalleiro e trasládalle. Sí, de moitos anos, porque pensan que isto é de hoxe, de moitos anos. Trasládalle a todas as rondallas, a túa de Torroso, a de Mos, a de Ervilla, todas, a de Guizán, que estamos orgullosos, toda a corporación, de que sigan inundando o Nadal de música. Lles molesta estas cousas boas que digo, é unha pena, pero bueno, vamos a votar esta moción donde lle pedimos o voto favorable para que as rondallas teñan tamén a posibilidade de ser declaradas de ben de interés cultural. Votos en contra. Abstencións, votos a favor, queda aprobada por unanimidade. Moitísimas gracias e pasamos a rogos e preguntas. Ten a palabra o Partido Socialista. Moi ben. Eu vou facer unha pregunta ou un rogo, bueno, como queiran chamarlle. Estes días, na Avenida Sanguiñeda, bueno, creo que no 2020 aprobouse en esta corporación unha moción en repulsa das casas de apostas. Non recordo moi ben en cales eran os parámetros que se lle iban a medir a esas casas de apostas. Aquí falouse xa de que a de Sanguiñeda non debería ter a porta aberta, que debería ter a porta cerrada, digamos, X cousas que se lle iban a limitar as casas de apostas de feito de Sanguiñeda, porque está cerca do colexio, o parque infantil e demais. E estes días, pois, creo que nos vimos que se instalaron unhas luces de neón novas en esa casa de apostas. Quería preguntar se o Goberno lle parece ben. Pois a nos parece fatal que este aí esa casa de apostas no seu momento. No, eu pregúntolle polas luces de neón novas, non sei se a piu. Hai unhas luces de neón novas, instalaron unhas luces de neón novas, e non estamos seguros de pois como se conseguiu facer esa modificación, que é unha modificación estética moi importante para a Avenida de Sanguiñeda. Non sei se o viron. Vale, déixeme que remate, como lle iba dicindo, que estamos en contra das casas de apostas, e a verdad que no sei un momento, cando se abriu ese local comercial, pois fixemos o imposible para intentar impedilo, pero co regulamento que ten a Xunta de Galicia, pois cumplía os metros. Eso yo podo garantizar porque nos empeñamos a fondo en intentar que non abrira. A partir de aí, pois, a policía sempre estuvo pendiente, sobre todo nos principios, e sempre mantuveron a porta pechada.
O tema das luces, pois, é algo que temos que ver. Efectivamente, pois, non lle podo contestar agora si vamos a ser capaces de que eso se elimine, si eso ten... Non sei se Pepe me pode dar algunha información sobre as luces que dice Alejandro. Sí, non hai ninguna petición expresa para o cambio desa iluminación. Revisaremos a ver se podría ser ou non autorizable, pero revisarei se hai algunha petición que a min se me escapara, pero non teño constancia de unha petición expresa. Entendo que colocaron as luces sin permiso, entón? Insisto, Pois non teño coñecemento desa petición expresa, teño que revisar por si non a coñezo de maneira directa. Máis preguntas. Gracias, Alejandro. Hola. Eu quería preguntar por o plan cultural. Outro día, Sara, dixeches na comisión que non había plan cultural deste ano, que se iba a pagar e que xa está. Me podes explicar como se vai a regir ahora eso? Porque como van a cobrar as asociacións? Igual por actuación, se van a ter o mismo cantidad, si non hai ningún problema con ese sistema, porque como se justifican, non sei, un pouco máis de información. Van a cobrar igual que hasta ahora, presentaron as facturas e agora a final de ano lle vamos a pagar. É o mismo, que pasa que non vai vinculado ao plan cultural. Exactamente igual. Igual que cobraban hasta ahora presentando as facturas, o que pasa que non vai vinculado ao plan cultural, vai vinculado a esa partida. Ajá, o sea, intervención en ese tema non pon ningún reparo ou non estar metido non hai dentro ningún un plan. reparo. Non, para nada. E para o ano vai haber plan cultural? Sí, xa vamos a aprobar ahora, a principios de xaneiro. Xa está preparadas as bases e xa vamos a aprobar ahora a principios de xaneiro. Vale, gracias. Bo día. Por último, preguntar á Concelleira de Medio Ambiente. Está habendo moitas dúbidas co tema da limpeza de parcelas. Sabemos que en cada xunta de goberno aprobades 4 ordes de execución ou máis. A xente nos pregunta como vai, porque hai veces que se limpan fincas, outras non, unhas de forma subsidiaria e saben que foi o Concello e outras que deixaron o lado porque non se limpa todo. Entón, a nosa pregunta é se nos podes explicar, e para que quede constancia no vídeo, de como funciona todos os procedementos que hai que seguir para manter limpas as parcelas. Vale, pues mira, hay un procedimiento en que una persona denuncia y después, una vez realizada, bien si hay un informe jurídico y a la vez si tenemos pruebas de que esa finca pues efectivamente está sin limpiar, pues se lleva a Junta de Gobierno donde se acuerda una orden de ejecución, ¿vale? Es imposible hacer un seguimiento de todas las órdenes de ejecución que se envían. Entonces, se hace en función de... Adriano hace unas llamadas al denunciante y le pregunta si se ha ejecutado esa orden de ejecución. Si es negativa la respuesta, pues se vuelve a hacer una nueva orden de ejecución, una segunda, y se vuelve a repetir el proceso. Sabemos que es latoso y si se sigue sin limpiar es cuando se ejecuta o se acuerda la ejecución subsidiaria. En cuanto a la ejecución subsidiaria, los fondos son limitados y se procede por orden cronológico a hacer, en función de la denuncia, la ejecución subsidiaria hasta agotar los fondos de esa partida presupuestaria. E ese é el proceso. Ben, a ver se lle sirve a xente. E por que non se pode facer seguimento das parcelas? Se hace seguimiento, se hace un seguimiento telefónico. Gracias, Venega. Ben, antes de nada, como supoño que nos vamos desexar boas festas, sí que nos gustaría ter un recordo para Mero, que tuvo ese pequeno percance, que se recupere canto antes e que este entre nós dando caña e desbrozando como a lle gusta. Con respecto ao pleno anterior, tiña dúas preguntas que se me iban a contestar neste pleno. Unha era sobre
furar a fachada do Pazo para poñer un cartel de 3x2 e a outra era pola reunión coas AMPAs, que se me dixo que se me iban a contestar as dúas neste pleno. Pois a reunións, tivo a concelleira unhas cuantas reunións e seguiremos tendo reunións. E a fachada do Pazo, pois me dixo a concelleira que foi a organización, non? Mais preguntas? Como non organizaba o Xa lle Concello? contestei. Que foi a organización, entendo que o Concello. Eu non preguntei iso, eu preguntei se había permiso de patrimonio. Non que non puxo. Entendo que non había permiso de patrimonio. Ben. E a reunión das AMPAs, vostedes se comprometeron a reunirse especificamente coa AMPA de Mos. Reuníronse coa AMPA de Mos? Xa lle contestamos a pregunta, Gustavo. Non contestaron, Nidia, pero vale. Sobre este pleno. Ben, primeiro de todo, unha petición. A xestión de deportes está sendo un desastre absoluto, a Consellería de Deportes. Hai un caos no reparto das horas dos pabillóns. Non se está aplicando a ordenanza de uso de pabillóns e tampouco a de multiusos. Hai clubs que solicitan... Perdona un momento. Vostede ten información de que hai clubes que se queixan polo reparto das horas. Polo reparto das horas de entreno, o sea, dos pabellóns. En que sentido? No, eu estou sin acritud, estou preguntando que me informe, porque eu non teño constancia deso. Teño constancia de que hai un lío. Primeiro hai un lío co reparto de horas. Co reparto de horas. Iso hai un lío. Despois, hai clubes que solicitan horas no Óscar Pereiro, porque sabemos que é o mellor pabillón, e ou se lle dan a desuso, a deshora, ou se lle dan moi pouquiñas, sobre todo cando teñen competicións. Esa é a queixa que teño constancia. Entendo que a concelleira tamén. Continúo. Perdón, alcaldesa, ¿puedo Deixe que termine. A ver, joder, xa me interrumpen hasta as preguntas. Despois, a día de hoxe hai convenios do ano 25 que están sin firmar. Home, ainda teñen mañán e pasado para firmalos. Do ano 25, convenios do deporte sin firmar. E depois non queremos que haxa reparos de intervención. Señora concelleira, home, que se non hai convenio non se lle pode justificar a subvención. Como justifican as facturas se non hai convenio? A ver, seamos serios. Remato, señora concelleira, poña orde na súa concellería. E señora alcaldesa, poña orde neste desgoberno. Mais Mos e menos Madrid. Si, lle vai contestar a concelleira, solamente lle quería decir que vostede fixo unha afirmación agora que foi non lle interrumpo, hasta me interrumpen nas preguntas. Que eu sepa, eu a vostede non o interrumpo nunca. Acabo de interrumpilo agora, lle dixen un momento, por favor, pero eu non lle interrumpo nunca, parece que estou interrumpindo. Podíamos explicar eso, Feli? Sí, claro, explico eu. En primer lugar, dicir que se interrumpín foi simplemente porque pensei que remataba a pregunta. Pensei que non había máis. Eu vou explicar, claro que vou explicar. Mire, ao reparto de horas se fai, que a reunión previa que se fai no mes de setembro. Vostede non sei se sabrá que no mes de setembro esta concejalía xunto co coordinador de deportes se reúne con todos os clubes e aí se fai unha asignación de horas. É certo que a veces hai clubes que por antigüedade ou por respetando os anos que levan no Concello, pois se respetan as horas. Podelle falar do celado, podelle falar do baloncesto masculino, que leva moitísimos anos e se respeta. E se vostede me fala do problema que hai con patinarse, porque é o que se refire vostede cando lle faltan unhas horas de eso, vale, pois pode dar o nombre que non pasa nada, porque o patinarse e Blossom, vostede sabe que cando viñeron, non sei se sabe, cando viñeron, eles o único que querían eran moitas horas, e entonces no Óscar Pereiro non podían ser todas as horas, e se lle deu para o Patricia Martínez, é máis, está copando todas as tardes este tunga do Patricia Martínez, incluído algúns fines de semana, e vostede imagino que o sabe. É certo que este ano me pediron que precisaban entrenar en parqué,
precisaron. Se lle deron unhas horas alternativas, 3 horas a semana, 3 horas ou 4 horas, non recordo ben, a semana separadas para que fixeran. Non lle vai ben. E entonces eu lle falei ca presidenta, por suposto, atendendo sempre, e ahora mismo vamos a ter a reunión con Xiramos para ver se podemos intercambiar un mércores que eles me piden para un pabellón de que un vaya para Óscar Prero e outra veña para Patricia Martínez. Iso é o que se está a falar. Eu creo que o único problema que ahora mismo, tampouco considero un problema, necesidade, mellor dito, podíase chamar, que está en riba de mesa. E logo vostede me fala dos convenios. Señor García, os convenios están firmados. É certo que levamos un retraso importante. Eu personalmente falei con todos os clubes, porque tuvemos un problema que tuvemos que atender unhas prioridades en intervención, e vostede o sabe. Pero os convenios están todos firmados a día de hoxe. E os convenios se están hoxe preparando para que saian ao banco. O saben todos os clubes deportivos, todos, porque eu mesma me encarguei de falar con eles. E vostede o sabe. Sei que vostede se reuniu cos clubes deportivos, sei que se reuniu, sí, porque a afirmación me chegou, e sei que o que lle dixeron era isto, que vostede e que a concelleira falou con todos os clubes. Así que aquí está ben que pregunte, pero tamén lle agradezco que traiga a información clara. Venga, Gustavo. Ben, porque... Un segundo, por favor. Vale. A alcaldesa antes dixo que vostedes cumplen a súa palabra. Que o que prometen o cumplen. Ben. Aquí aprobáronse 3 mocións por unanimidade presentadas polo BNG. Unha delas era sobre pictogramas nos edificios públicos e lectura adaptada na biblioteca, votada por unanimidade. Hai 2 anos. Ainda non se fixo nada. Votause unha moción por unanimidade que presentaba polo BNG, na cal se pedía que se puxera un edificio ou unha rúa de identidade no noso concello o nome de Castelao, tampouco se fixo nada. Votouse unha moción por unanimidade para que se fixera un libro blanco sobre a accesibilidade nos edificios públicos. Aí teño constancia de que dentro do urbanismo estáse traballando. Alédome. E pois aquí tamén vostede se comprometeu a reunirse coa AMPA de Mos para tratar o problema que tiña co profesorado no seu centro. Non cumpliron ningunha. Ningunha. Por tanto, a pesar de que o solicitamos varias veces e dixeron que o iban a facer, non cumpliron ningunha. Por tanto, pedímoslle que xa que presumen de ter palabra que a cumplan por unha vez. Porque non sei cantos anos teñen que pasar. Se non, non voten as mocións a favor. Porque, de feita, de Castelao, modificámola para que vostedes votaran a favor a petición súa e modificámola. E non se cumpliu ningunha. Por tanto, pedimoslle que cumplan a palabra dada. E, por favor, das AMPAs, reúnanse con elas. Porque non o fixeron. Non o fixeron. Aquí neste pleno solicitouse hai 2 meses e a alcaldesa se comprometeu. E se queren paso o corte de vídeo, xa que está de moda traer aquí. Pois o próximo pleno trae o corte de vídeo onde se comprometeu a reunirse coa AMPA de Mos para tratar especificamente o problema que tiñan cos profes, que aínda o teñen, e agora a peña. E non se reuniron con eles. Non cumpliron a palabra. Vame a contestar? Claro que lle vou a contestar. Eu contestolle sempre. A veces lle digo... Pois, Gustavo, no seguinte pleno yo digo, pero eu sempre lle contesto, eu sempre lle respeto. Mire, non confunda a veces o que eu lle poida decir, que non lle guste, co que eu respete. Eu respeto sempre, eu non interrumpo. Por exemplo, vostedes cada vez que estou intervindo eu están facendo aspavientos todo o rato, bufando por detrás. Alejandro está todo o rato... Eu estou en silencio, con todo o respeto, atendéndolle sempre. E todo o que lle digo non lle gusta, pero iso non é que non nos respete. Ou a veces, pois, lles poño un calificativo, pero pode gustarlle máis ou menos, pero nunca faltándolle o respeto. E lle contesto. Entonces, pois, efectivamente, o tema dos pictogramas e o tema de Castelao, pois, Leo, está pendiente. E o tema da AMPA, pois, lle digo de verdad que non pode decirlle a Julia que mentira e todo eso, porque non é así. Non é así, Gustavo. Outra cousa é que vostede a quere escoitar ou que lle pareza. Non, é que esta señora
traballa coas AMPAs, pero non agora, traballa sempre. Sempre, continuamente en contacto coas AMPAs. Estuvemos no cole antes de dar vacacións, incluso ali co director de Castromós, estuvemos co grupo de profesores, e ela estuvo tamén reunida coa AMPA, pero non entendo por que o fala así desa forma tan despectiva. Creo que tamén a documentación toda que tiña pendiente está casi toda entregada. Acabemos o ano da mellor maneira, eu lle invito a eso, a que acabemos o ano da mellor maneira. Ten alguna pregunta máis? Sí. No, só aclararlle que non está toda a documentación entregada. Entregóuseme unha pequena... Creo que está, mire, creo que está casi toda. Unha pequena parte. Bueno, a ver, mire, eu cumplo a palabra e por eso lle digo que, efectivamente, cando lle digo sempre eu cumplo a palabra, pois eu digo que para min é moi importante cumprir a palabra, pero o orden de prioridades non lle vou a mentir, O orden de prioridades non é a súa primeira, as miñas prioridades son outras. Entón, cando eu falo de cumpro a palabra, falo de os feitos que levamos posto en marcha, falo de as promesas que se lle dicen aos veciños e se cumplen. Eso é cando eu me refiero a cumplo a palabra. Prioridade 1, cumplir a palabra cos veciños. Prioridade 2, cumplir a palabra con vostede. Que déame isto que lle pedín e que vostede se comprometeu. Pois sí, tamén o vou cumplindo, pero a prioridade non é vostede, créame, son os veciños de Mos. E dito isto, algunha pregunta máis? Sí, se non me dá a charla cada vez que falo, non está toda a documentación entregada. Por exemplo, o expediente de Pereiras. 1 ano e medio esperando. Eu sei que as súas prioridades nós non estamos nelas, pero pódense facer varias cousas a un tempo, porque darlle a un botón para darnos acceso ao expediente é moi sinxelo. A última cuestión. Por que non se fixo a gala do deporte que estaba anunciada nos folletos para o día 19 de decembro? Vale, pois eu vou a contestar. Mire, a charla que lle dou. Ben, a diferencia é que vostedes interveñen, eu escoito, e cando interveño eu, a charla que me dá, eu sei que lle molesta moitísimo que tome a palabra, pero, pois mire, son alcaldesa e presido o pleno e ten que entendelo. Mire, a gala do deporte se iba, ou a festa do deporte, a min eso de gala non me gusta, a festa do deporte se iba a facer ese día que vostede dixo, pero se cambiou por un motivo que eu creo que lles vai a gustar, e é que Patricia Martínez, que como saben acaba de ser campeona do mundo, nos dixo se a podíamos cambiar para o día 9 de xaneiro, porque vai a poder estar con Jacopo, chámase, non? O seu bailarín parella, e que van a bailar. Entonces, bueno, pues nos pareceu un motivo suficiente de... Non sei por que se ríe. É que non hai outro motivo. Eu tamén prefería o 19 porque era como final de ano, era estar coa xente, pero efectivamente me pareceu que se Patricia e Jacopo nos piden o cambio de data, me parece o máis normal do mundo. Nos lles invitamos a todos sempre. A cuestión é que vostedes veñan, porque non suelen vir moito. A ver se o próximo ano lle trae máis ganas. Bueno, este lle traerá porque nos acercamos ás eleccións. E vai a decir, lle vou a pedir aos Reis Magos que teñan vontade para vir a máis actos do Concello, pero seguramente que este ano xa vendrán, sobre todo a partir de xuño para adiante, empezamos a quentar motores. Bueno, pois, dito isto, aquí hai 17 persoas que compartimos pois esa representación municipal. Todos e todas vos tedes as vosas familias e este é un momento pois para rematar de forma moi cordial dándovos as gracias. Cada un desde onde lle corresponde, pero facendo entre todos concello, e o que vos desexo para vos e para as vosas familias é que teñades moita saúde, que non vos falte nada, que teñades todo o que necesitedes para ter unha vida pois agradable, pero sobre todo a saúde que é o máis importante, e que teñades estes días pois o cariño da familia e que o pasedes moi ben. Moitísimas